Mañá venres sairán a venda as entradas para o Estival Fest, que se celebra en Noia o 17 de maio. Estarán dispoñibles en ataquilla.com por tan só 10 euros, prezo máis que modesto, tendo en conta o cartel con dúas das bandas máis punteiras de Galicia. Buscando pois a dous grupos, eu creo que de máis referencia no rock galego, como pode ser Heredeiros da Cruz e Monolius Dom, non? Xa estuvamos aquí os dous xuntos, que foi un éxito, queríamos volver a telos. Isto vai a ser o día 17 de maio, buscamos un horario, que é o que estábamos falando ahora con Toñito e con Beni, buscar ese horario que non, cada vez un pouco máis de tardeo, non? E non buscar tanto esas horas nocturnas. Vai ser ás 9 da noite no Instituto IES, as entradas van a ser de 10 euros, gastos incluídos, se pondrán a taquilla.com a partir do venres. Monolius Dop e Heredeiros repiten experiencia case unha década despois do concerto conxunto que ofrecerán por primeira vez no Tapal. Aínda que a esencia a mesma, o espectáculo promete moitas novidades. Para nós é unha honra volver despois de 7 anos, que xa fai 7 anos deste concerto, e volver a repetir o formato no mesmo sitio e con Heredeiros, que para nós é banda irmán. E para nós o disco era un tema moi serio porque levamos 33 anos tocando e a xente, curiosamente, quer ver o mismo pero diferente. Cuidado, eso, podo explicar máis, pero no, se non entendedes co titular non hai sido entender nunca, o sea que entonces quero o mismo pero diferente. Entonces paramos un ano inteiro por a responsabilidade que implica gravar o disco. Gravamos parte dele en Londres porque queríamos un sonido que o noso público cada vez ten máis cultura, escoita máis música e claro, xa non se pode dar ketchup, claro, que tío sabe comer. Entonces, claro, as guitarras son espectaculares, a batería brutal e os temas estamos moi contentos e sí que ten bastante peso o disco dentro, sí, sin perder o que é a estrutura dos grandes clásicos ni nada, claro. Queremos que a xente aí, pois, desde o minuto 1, desde Encanta Sona, Jalisco, xa empece a temblar e para iso, claro, a responsabilidade de cada acorde poñer a temblar todo. Pero sí que a frescura dese disco do que é na estrutura do directo vai a ser un reluxiente.